Esta caixiña é o Maletín Viaxeiro, é unha das accións do Plan Anual de Cultura Científica do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur e é unha iniciativa da Unidade de Cultura Científica. Conta co apoio da FECIP, da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía do Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades. Esta caixiña contén unha guía didáctica e un montón de materiais para desenvolver as actividades que nesta guía se propoñen, pero ademais tamén vos propoñemos actividades para que as fagades cos vosos propios materiais e cos materiais típicos que tedes nas aulas de infantil. Pois a verdade é que non é habitual que haxa labores de divulgación dende os equipos de investigación científica cara as aulas de infantil. Entón eu penso que este proxecto está realmente moi ben porque permite acercar unha realidade que para moitos nenos é totalmente descoñecida. Nos permite que este traballo que se realizou entre dúas investigadoras que saben moitísimo deste tema de investigación, eu aportei o meu graniño de area, dando como a adecuación deses contidos que ás veces son un pouco difíciles para nenos de infantil, dunha forma máis cercana para eles, non? Un pouco traballei coa metodoloxía do maletín para intentar que os contidos estiveran accesibles para eles. Este maletín viaxeiro inclúe tamén unhas recomendacións para as familias. Un pouco trátase de traballar a saúde en global do neno, vale? Non só a nivel médico, senón tamén, por exemplo, a nivel de pantallas, que estamos vendo bastantes problemas a día de hoxe nas aulas de infantil polo abuso das pantallas, e os médicos que traballan no hospital e as médicas tamén ven as consecuencias deste abuso. Entón hai recomendacións para as familias sobre como restringir un pouco este uso. Tamén teñen recomendacións de merendas saudables, que moitas veces por preguiza non facemos as merendas dos nenos que veñen ao cole todo os saudables que deberían ser. Entón, un pouco tamén para darlle recomendacións ás familias nestes ámbitos. Pois moitas veces os nenos asumen que os que máis saben ou os que traballan máis en investigación moitas veces é un perfil masculino. Entón este traballo que se fixo co proxecto do Maletín Viaxeiro tamén nos serve para derrubar estes mitos que moitas veces están nas súas cabezas, porque a gran maioría de investigadoras que aparecen nas imaxes son mulleres, o que tamén nos permite traballar todo este currículum de igualdade, non? Dende as aulas. En el maletín también incluimos material sobre enfermedades raras, que es uno de los temas que investigamos en el Instituto de Investigación Galicia Sur, que creemos es importante dar a conocer a las familias y a los niños. La cebra es uno de los símbolos que identifica a las enfermedades raras porque quiere poner en evidencia el hecho de que son difíciles de diagnosticar, porque muchas veces cuando pensamos en los síntomas, cuando vemos un síntoma, solo reconocemos los síntomas comunes y no los de las enfermedades raras. Pero hay que pensar que lo que nos puede parecer un caballo muchas veces es una cebra. Tanto Saida como yo coordinamos el grupo de investigación enfermedades raras, medicina pediátrica del instituto y la verdad es que como científicas e investigadoras nos parece que tenemos que siempre dar un paso más hacia la ciudadanía para poner al alcance de la misma nuestros conocimientos y también hacer divulgación científica. Hemos colaborado con la Unidad de Cultura Científica del Instituto de Investigación y con una profesora pedagoga que nos ayudará a desarrollar los materiales. Nosotras hemos puesto la patita de la investigación, pero junto con la Unidad de Cultura Científica y con la pedagoga hemos hecho un trabajo multidisciplinar que creo que se ve su resultado. Pois o maletín inclúe un kit de médico de madeira para que poidan xogar os nenos, que é un xogo que lles encanta, sempre desde pequenos. E logo tamén hai unhas tarxetas de vocabulario en galego, o fixemos en galego e en castelán tamén. Tamén hai como un quebracabezas de montar cun hospital, os diferentes, porque moitas veces os nenos pensan que nos hospitais só hai médicos, non? E un pouco o que se trata con este proxecto é de mostrar a realidade de que tamén se fai un traballo de investigación nos hospitais
para pois enfermidades raras, sobre vacinas e todo iso, e achegar un pouco pois esa realidade ás aulas de infantil. Esperemos que os guste mucho. Pues nada, esperando que lo disfrutéis, que aprendáis mucho y que sobre todo que paséis muy buen rato con estos materiales. Esperamos que tanto as mestras como todos os cativos e as cativas gocedes moitísimo desta iniciativa e que irades vir e coñecer máis do que facemos no Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur.